mellor pareceme que dé unha pequena mostra do que fago actualmente, o que teño escrito máis recente. Entonces pensei en sacar unhas colaboracións que fago nun blog, Os Chanzos, collín 3 pequenos artigos dos que vou a comentar agora. O primeiro titúlase Un museo en Hinojosa de Duero. Hinojosa é unha vila con menos de 800 habitantes na bisbarra de Las Arribes del Duero, provincia de Salamanca. Mentres as veciñas localidades de Sobradillo e San Felices de los Gallegos conservan os seus castelos, do de Hinojosa só resta unha lenda sobre un feudal que intentou exercer o dereito de pernada, co cal provocou unha revolta encabezada por quen ia ser o marido da próxima boda. A xente da vila asaltou a fortaleza e reduciu a cinascos. A lenda conta con todos os aditamentos do xénero, incluído un túnel que desde o castelo, pasando por debaixo do Douro, ia sair a Portugal. Non sei se a vila que se divisa ao lonxe, do outro lado do cañón. Freixo de Espada a Cinta chámase. En fin, o relato é tan completo que ten todo o aire de tratarse dunha invención recente. No outeiro de San Pedro, onde dis que antes estaba o castelo, queda hoxe unha ermida románica seica antiga capela da fortaleza do feudal de Marras. Mais, para compensar a falta de castelo e contar con algo para entreter os turistas, as forzas vivas de Hinojosa montaron un museo etnográfico, Museo Interpretativo del Duero, onde, ademais dos preceptivos aveños de labranza, teñen unha colección de estelas dos séculos III e IV, traídas do enterramento romano de la Magdalena, e ocupando a mitade da planta alta, unha enorme maqueta cuns trens eléctricos que farían gozar como un enano a calquera neno. Estes trens de xoguete xustifícanse como reivindicativos para a recuperación da liña actualmente abandonada, coa cal unir a bisbarra coa estación portuguesa de Pociño, onde remata o ferrocarril turístico procedente do Porto. Pero no que realmente é pioneiro o Museo de la Hinojosa, e por iso falo del, é na exposición dunha boa colección de teléfonos móviles, algo que sen dúbida imitarán a partir de agora moitos dos museos postos en marcha en localidades similares. Parece unha boa idea. O segundo fala da Casa Museo León y Castillo. Se hai algo no mundo máis pesado e frío que un museo, dicía Fernández Flores, é un artigo falando das obras que nel se sepultan. Así é todo, a pesar destas palabras de don Venceslao, voume atrever a falar dun museo e dun par de obras nel expostas. Trátase da Casa Museo León y Castillo, na cidade de Gran Canaria de Telde, e non a escollo só por se tratar dun museo envexable e modélico dentro do seu nivel, senón por haber nel algunhas pezas expostas que teñen certa relación coa Coruña. Tamén dicía, non sei quen, lino hai pouco, pero non lembro onde, que o invento da escritura viñera a servir para estragar a memoria. E sería certo, porque, no meu caso, se non deixo no momento constancia escrita, despois resúltame moi difícil acordarme das cousas. Nunha das miñas visitas á Casa Museo dos irmáns León y Castillo, observei 3 pezas relacionadas coa Coruña. Non deixei nota escrita sobre elas, e agora, por máis voltas que lle dou, mentres non me cadre de volver por Telde e miralas de novo, lembro-me só de 2. A primeira é un tarxeitón escrito por doña Emilia Pardo Bazán, na que lle informa a don Fernando León y Castillo o seu próximo desprazamento a Coruña para pasar unhas vacacións, ademais de lle contar algunhas outras novidades madrileñas daqueles días. A segunda é un óleo do pintor coruñés Antonio Caula Concejo, no cal se representa o porto de Las Palmas de Gran Canaria. Pero este óleo ten un detalle curioso. Caula non estivere nunca en Gran Canaria, nin tiña previsto viaxar alá. Polo tanto, ao non coñecer a cidade
enviáronlle para poder realizar o encargo unha fotografía. O negativo foi positivado do revés e, en consecuencia, o Porto de Las Palmas aparece no cadro do pintor coruñés como reflexado nun espello, en sentido contrario ao real. Na terceira peza relacionada coa Coruña xa falarei outro día, se acabo por me acordar dela. O terceiro artigo fala de Malcolm Lowry. Sucédeme cada vez con máis frecuencia de ler un libro e pasados 3 meses non lembrar xa nin que o lin. En cambio, de moitas lecturas da adolescencia e algunhas da infancia, non só recordo os argumentos, senón tamén, nalgúns casos, parágrafos enteiros de texto. Boto de ver nesto a degradación inevitable producida polo paso dos anos, pero hai tamén outras razóns para tales deficiencias da memoria. Algúnas novelas de Hanson, por exemplo, Bajo las estrellas do otoño, Fame e Pan, linas preto dunha dúcia de veces, cada unha delas. E outro tanto podo dicir de O estranxeiro de Camus, ou por aquilo da variedade, o inefable Jeeves de P.G. Wodehouse. Como non me vou acordar mellor entón deles que de outros libros despachados hoxe, cunha lectura rápida e nunca máis voltos a abrir? Un traballo sobre Malcolm Lowry, visto nestes días pasados, trouxome á cabeza Baixo o volcán, novela que lín por primeira vez xa hai xa sendo ben adulto, e que, porén, continúa presente na memoria gracias a tela relido 3 ou 4 veces, aínda que debo confesar que fun incapaz de entrar no seu miolo na primeira ocasión e tiven que traballar para rematala. Posteriormente, a lectura dun número da revista Quimera dedicado a Lowry e Baixo o volcán, fíxome volver sobre o libro e desta vez empezarme a sentir posuído polo lirismo alucinado do texto do escritor británico. Logo, hai 5 anos, con motivo dunha viaxe por México, despois de estar ao pé do Popocatépetl e do Iztaccíhuatl, sentí a necesidade de volver por terceira vez a novela de Lowry, daquela xa plenamente interiorizada. Neste traballo recén lido, Alberto Rebollo conta a súa visita a Oaxaca, o Coagnahuac da novela de Lowry, e a busca e encontro en El Parián, unha aldea hoxe deserta con todo o recendo da comala de Rulfo, e ali atopou unha taberna, El Farolito, cerrada como todas as casas do lugar. Lendo isto, acordeime do meu paso por Oaxaca nunha festa da primavera. Días antes estivera en Puebla, no mercado del Parián, pero do Parián de Oaxaca e de El Farolito non tiña entón nin idea. Unha mágoa que me fará ler por cuarta vez o delirante descenso aos infernos dun home alcoholizado nunha cidade ao pé dos volcáns nun día de defuntos dos anos 30 do pasado século XX. E aquí teño que facer unha inclusión dun artigo posterior, porque hai que rectificar cousas. Recibo o correo dun amigo, colaborador tamén deste blog, en relación co meu escrito sobre Malcolm Lowry, e dime, a min quedárame que Coanáhuac era a actual Cuernavaca, e parecécheme máis semellante do que Oaxaca, dime entre outras cousas. Volvo ver o meu texto, e digo, Alberto Rebollo conta a súa visita a Oaxaca, o Coagnahuac da novela de Lowry, e, efectivamente, o non reparar coa debida atención o escrito, levoume a deixar pasar sen explicacións este erro polo cal pido desculpas. Non hai dúbida de ser Coagnahuac o nome precolombino de Cuernavaca e, polo tanto, esa cidade a localización xeográfica onde máis ou menos sitúa Lowry baixo o volcán. Pero dándolle voltas a isto, veume un interrogante á cabeza. Se é Oaxaca a cidade onde vive o autor a máis lacerante experiencia co alcohol, o lugar onde encontrará a lava activadora do volcán interior das súas veas,
a que lle vai a guilloar os instintos suicidas exacerbados polo abandono da muller, por que Cuernavaca e non Oaxaca a localización elixida para situar a acción? O simbolismo do volcán é evidente, vese no propio título. O protagonista vive baixo a súa ameaza simbólica a presencia inquietante do Popocatépetl que o condiciona e pesa sobre el. Pero a hora de iniciar a narración, Lowry observa que Oaxaca está a máis de 400 km do volcán. Desde ali non se ve, nin se sinte a súa influencia como en Cuernavaca, a pouco máis de 50 km do cráter. Non pode ser eso entón o motivo da súa elección. Esta suposición miña non se sustenta en nada realmente palpable, pero por ser pouco fiable, xa que logo non vou insistir con ela, pero apúntoa por se alguén cree que merece a pena profundizar por ese camiño, se antes non o fixo en ningún outro.